Hola a todas e hola a todos e benvidos e benvidas a unha nova entrega de Falamos do Noso a todo risco, capítulo 2. Seguimos a voltas coa figura de Risco e traemos moitísimas novas, moitísima información relacionada coa súa vida, coa súa obra e con todos os actos que teñen que ver coa súa figura. E, sen máis dilación, pois comezamos o programa saudando evidentemente as voces, a voz feminina de Ánxeles, que tal? Hola, hola, moi ben. Moi ben. Toño, que tal, Toño? Ben, moi Todo ben. E Xavier, o que vos fala, tamén moi ben. Podemos comezar xa, se vos parece ben, co capítulo da saga do Risco. Segundo capítulo, xa pasamos dese nacemento e estamos na nenez. Sí, no capítulo anterior asistimos ao nacemento de Risco á 1 da mañá do 30 de setembro de 1884, e agora xa temos o neno que anda correndo alí por a casa, tendo as súas primeiras experiencias, non? O da 1 da mañá pode conducir a certo equívoco, non? Porque claro, na partida de nacemento o único que di é que naceu o 30 de setembro á 1 da mañá. Pero 1 da mañá do 29 ao 30 ou do 30 ao 1 de outubro. Esa dúbida permanece claro, aínda, é que non? Sí. Si fora así, os biógrafos terían que facer algunhas correccións, porque nacería o 1 de outubro, non o, Correcto. non o 30 de setembro. Bueno, en calquera caso, fai 140 anos, que isto sí que é a data importante, e por eso dende a Fundación se están celebrando unha serie de actos en conmemoración do aniversario, que seguro que ao longo do programa teremos ocasión de chegarnos a eles, non? Faremos referencia entón. As tías e Risco. Espera, espera. Agardo. Eu quero que conte o misterio do enterramento de Risco en Allariz, porque debe ter o mesmo misterio ca data de nacemento, non sei, conta. Algo sí, pasou por si aí. a cousa empezou con misterio, pois tamén acabou con algo de misterio, non? Aínda que neste caso é un pouco máis fácil de explicar, porque alguén cometeu aí un erro. Que a morte de Risco, pois en Allariz produciuse un mes antes da data que se dá como data oficial, non? En Allariz, según a lápida que hai no cemiterio de arriba donde está enterrado Risco, pois morreu en marzo, cuando realmente Risco morreu en abril. Entón aí que xa se enterrara con un mes de antelación. Non era crónica dunha morte anunciada, está claro. Non, non. Error dun día no nacemento, error dun mes de morte, non? Estaba marcado. Esto explicouno Antonio nun roteiro para profesores cando caía a noite sobre o cemiterio, e este misterio do equívoco da data pareceunos a todos un pouco sobrecolledor, ou que estábamos sobrecollidos realmente por o momento. Sí, o ambiente, o Exactamente. Era casi de noite xa, xa. Sí. Lembro ben, e o lugar tamén. No cemiterio de arriba mete un pouco de respeto, algo non? tétrico. Pois para engadir misterio, eu voume poñer a navegar no contiño do rei Avarento. E este neno que ten un error de data de nacemento é un error na lápida da morte, un error tamén de data. A min, en todo caso, paréceme un neno con moi boa estrela, a pesar de moitas circunstancias que lle son un pouquiño adversas a este neno. E eu quedaríame coa primeira fase do conto de en certa aldea, que el non naceu nunha aldea, naceu nunha cidade, Ourense, Rúa da Paz, naceu un neno con moi boa estrela, na Rúa dos Zapateiros. Daquela dos zapateiros. Sí. E bueno, a mí paréceme un neno con moi boa estrela, a pesar das dificultades que ti, Antonio, nos tes contado que tiña para desenvolver a súa nenez en plena liberdade. Contanos iso, que pasaba con este neno? Sí, di que estaba sobreprotexido, non? Que estaba sobreprotexido. E que prácticamente non o deixaban sair á rúa, el solo, cando saía, saía co pai ou cas tías, ou a veces ca criada, da que despois tamén algo habrá que dicir. Incluso se lamenta delo, non? De que solo ve pasar aos outros nenos desde o balcón, bueno, que como que non lle cuadra moito. A verdade é que non todos os nenos vivían así. Blanco Amor nos fai un relato moi distinto, non? Blanco Amor, que pertenecía a outra clase social e vive un ambiente suburbano, non? Pois describe que eles facían vida na calle, que andaban armando a seiquilla lá en outro lado, antítese da vida tan reglada e tan planificada do neno Risco, non? Pero bueno, o que sí é certo é que nese ambiente no que il vai medrando, cas súas tías, sobre todo, que eran moi sabidas, esa é a palabra que utilizan os biógrafos, sabidas, pois escoita moitos contos, non? Dentro dun clima católico no que vivía, o ambiente familiar que el vía na casa, na súa contorna, era moi católico, pero alí escoita moitos contos sobre fadas, sobre bruxas, sobre ladróns, sobre animais, e entón seguro que desde neno pois lle foi entrando a curiosidade por todo este tipo de temas, non? Despois os vai a reproducir xa un pouco maior en algúns contos antolóxicos que Eu sigo no contiño e sigo buceando O rei avarento. Do rei avarento. Sigo buceando agora nesas raíces educativas no catolicismo de Risco. E o contiño do rei avarento pois presenta a un neno con moi boa estrela e dice: pasou el rei por o lugar e preguntou se ocorría algunha nova importante. E contestáronlle que acababa de nacer un neno baixo a influencia dunha boa estrela. A nova encheuno de carraxe e díxolle aos pais do neno: "Dádeme o voso neno que eu o cuidarei". E levou o seu neno, levou este neno para o palacio, non co ánimo de coidalo, senón co ánimo de aniquilalo, eliminalo. Entonces, o que quero dicir é que Risco colle o sustrato da historia de Moisés. E o rei que colle ese neno pobre, que Risco era un neno rico, pero no conta é un neno pobre, collo e méteo nunha caixiña e boto a río abaixo para ver se a sorte aniquila a este neno. Igual que lle pasou a Moisés. Moisés recolleu unha filla do faraón, o sea, seguía, era un neno pobre que pasa a un sitio rico. Este é un neno pobre que o recollen unhos muiñeiros. Chega a caixiña á altura dun muiño e collen unhos muiñeiros que non tiñan fillos e cóidano como si tal. Sigo nesta historia e a min dame voltas a cabeza arredor da educación católica de Claro, Risco. seguro que Risco coñecía ese conto, aínda sendo un neno pequeno, na súa casa lle falarían, se el aínda non sabía ler, porque o que sí sabemos é que empezou a ler moi pronto, moi pronto. Moi Incluso antes de ir á escola xa coñecía as letras, e xa... Pero seguro que estas tradicións bíblicas, estes relatos bíblicos, que los coñecía de escoitar ás súas tías, sobre todo. Falaches da criada, ten un protagonismo especial. Sí, as familias desta clase social, estamos falando dunha burguesía alta, de rendas moi altas, e con un nivel intelectual tamén alto, pois era moi frecuente que tiveran criadas que acababan facendo parte da familia, non? Porque pasaban prácticamente toda a súa vida na familia, e sin perder a condición de criadas tamén se as consideraba como parte da familia. E Risco fala moi ben desta criada, da que non só recibía axuda en cuestións básicas de roupa, de alimentación, por certo, unha alimentación que non era nada boa, o di Otero Pedrayo, que solo cuidaban en exceso e que non lle iba nada ben, igual que a roupa que lle puñan, o abrigaban en exceso, o rapaz despois estaba sempre sudando, e sempre con catarros e con cosas destas, non? Non como Otero, que saiu un grande home patriarca, non? Sí. Risco era o contrario, non? Xa. E bueno, el vaise formando nese ambiente. Da criada dicía que el fala moi ben, porque non só lle cubría estas necesidades elementales, senón que era unha especie de asistente sentimental, non? Que el lle consultaba temas de certa delicadeza pa un neno que non era quen de consultalos cos seus máis achegados, coas tías ou coa nai ou co pai ou coa a outra tía. Bueno, en cambio que a criada sí, cando se refire a ela, se refire sempre con moito cariño, non? Deixádeme meter a baza da literatura, porque eu tamén vexo a criada neste contiño. Que dis? Palabra de honor. Eu vexo totalmente, tal como está contando Antonio, totalmente. Pero antes de ver a criada, quería pasar por o episodio dos ladróns, máis que nada para seguir o fío do contiño. El cando lía contos era un dos dixeches, temas non? de ladróns, aí, gustáballe, así, pois eso, os animais, os ladróns. Os animais, a maxia, a maxia, mouras mouras, e mouros e tal. E tamén lle gustaban o tema dos ladróns. Sí. E resulta que no contiño este do rei avarento aparecen uns ladróns. Este neno que foi levado na caixiña por as augas do río cara ao muiño, coidárono aqueles muiñeiros, medrou, e a un bo día apareceu o rei por o muiño e viu aquel neno e xa desconfiou. Este non será o neno que botei río abaixo na caixiña aquela para que desaparecera do mundo. Efectivamente, era o neno. E díxolle aos muiñeiros: deixádeme este neno que quero levalo para a miña corte, que quero seguir educando nel. E levouno, mellor dito, mandouno para a corte porque el tiña que proseguir o seu viaxe, e escribiu unha cartiña para a raíña e díxolle: elimínese a este portador da carta. Eso era o que puña. E o rapaz colleu aquela cartiña, non a leu, e empezou a camiñar cara á corte do rei mentras o rei seguía o seu periplo, periplo real a donde tuvera que chegar. E marchou o neno cara á corte. O rei sempre ten periplos importantes que E marchou facer. o neno cara Logo xa está mira onde chega. Sí. E marchou o neno Xente cara emérita, perdón. Sí, eu quedo no rei avarento. Ai, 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 Me ai. gusta máis. Este era avarento. Os Algo dous, son eméritos. todos eran avarentos. Non liemos. Sigamos con Risco e o rei avarento. Nada, que este mociño xa era casi adolescente, marchou co esa cartiña cara á corte para darlle á raíña. El pensaba que iba protexido polo rei. E andou, camiñou, camiñou, camiñou e perdeuse no bosque e viu unha casiña alá ao lonxe e foi cara a ela. Ía moi cansado. Entrou na casa e atopouse cunha muller vella e díxolle: neno, aquí non ves ben, marcha, esta é unha casa de ladróns. E o neno, valente, dixo: eu non teño medo, eu só estou cansado e vou dormir. E botouse a dormir sin pedir máis permiso á vella nin a ninguén. Estando dormido, apareceron os ladróns, que era a súa guarida. E a vella tratou de explicarlle que aquel neno era un neno que se perdeu, bueno, un neno adolescente xa, que se perdeu e que iba camiño da corte cunha carta e que púxose a descansar, nada máis. E os ladróns, pillos, como son todos os ladróns, <laughs> claro, colleron a carta e lérona. Na carta viron: mátese al portador, en castelán. Coido que estaba, Risco traduciu, <laughs> mátese al portador. E os ladróns o que fixeron, porque os ladróns non sempre son malos, hai ladróns bos, entonces, máis que nada tamén para facerlle a puñeta ao mellor á corte real, cambiaron o contido da carta e puxéronlle que se case o portador ca princesa, ca filla dos reis. Aí estamos. E o rapaz despertou, e os ladróns non lle fixeron nada, colleu a carta pensando que levaba aquela carta de mates al portador, os ladróns que se case con la hija, con la princesa, e el marchou ca carta que se case con la princesa. E alá chegou á corte, á corte real coa cartiña. E a princesa viu a un rapaz aposto, guapo, valente, porque non lle tiña medo a nada. Veredes despois ao longo do conto que este rapaz non lle tiña medo a nada, nin a ninguén. E casou con el, fixéronse unhas bodas grandísimas. Digo grandísimas porque é máis que grande, Home, unha palabra inventada pero De fermosísima. 2 semanas, polo menos. <laughs> Unhas bodas terribles, terribles de hermosas e Ah, sí. de alegría, de comer ben e tal. En esto De hermosismo, de hermosismo. De hermosismo, exactamente, hermosísimas, de fermosísimas. E logo chega o rei e aquí é donde entra o asunto da criada. Non sei se contar ahora ou despois. Estamos co da criada, pode ir ahora. Aí Sí, queda. ou interrumpimos e No, falamos no, máis no, cousiñas do Risco. Como Aquí entrou o asunto dos ladróns, que el era moi aficionado a Sí, contos de o ladróns. O da criada xa falaba, entón creo que ven acaído da Ben criada, acaído. Sí. Sí, porque estando na corte xa casado coa princesa, moi feliz el, tamén, porque claro, el sentíase agasallado, el pensaba que aquela carta escribira ao rei que se case con la princesa. E chegou o rei e viu, pensando que este rapaz estaba xa eliminado do mundo mundial, vino alí todo feliz coa princesa e dixo: che, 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 che. E aquí dice, aquí non podes seguir. Non pode seguir vivindo coa princesa, mira, isto dice, isto non pode ser así, vaite. Dice o rei, cando chego, cando ve que a princesa todo feliz, vaite. Traerásme 3 cabelos do demo e despois poderás vivir coa princesa. Isto dixo o rei, claro, pensando que este rapaz non podía traer os 3 cabelos do demo. Entonces, ao mandarlle isto el rei, Coidaba que o rapaz non volvería máis. E díxolle o rapaz: "Eu non teño medo de ninguén. Atoparei os tres cabelos do demo." E marchou por os tres cabelos do demo. É valente o rapaz. E marchando por os tres cabelos do demo, aquí vén a maxia, que tamén a Risco lle gustaban os contiños de maxia, pasa por unha cidade na que hai unha fonte que daba viño, pero de repente deixou de dar viño. Entonces o dono da cidade, o vixiante da cidade, díxolle a este rapaz forasteiro: "Oes, ti saberías por que esta fonte non dá viño?" E dixo o rapaz: "Non sei, vou por tres pelos do demo, á volta cho direi." Pasou desa vila a outra vila. E nesa outra vila había unha mazaira que daba mazáns de ouro. Ya tamén o alcaide da vila dixo: "Oes ti, viaxeiro, ti non saberás por que esta mazaira que daba mazás de ouro deixou de dalas." E dice: "Non o sei, vou por os tres pelos do demo, á volta cho direi." E chega, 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 e aquí sí que ven literatura xa greco-latina. Moitas referencias. Moitas referencias, porque chega un río, ten que cruzar un río, e alí hai un bateleiro no río. E o bateleiro estaba aburrido de batelear, dalle que te pega, pum, pum, pum. E dícelle o mozo, dícelle o bateleiro ao mozo: "Oh, mira, estou canso, paso ao outro lado, pero estou moi canso de darlle ao remo. Que podería facer para deixar este traballo?" O mozo dícelle: "Non sei, vou polos tres pelos do demo e á volta cho direi." E aí que é donde ven a criada, porque pasa o río, entra no pazo do demo, e no pazo do demo, e queda aquí o contiño, no pazo do demo recibe unha muller que o recibe moi ben, que se prenda un pouco deste mozo, que o trata moi ben, e lle di: "Ti a que ves?" E dille el: "Buscar tres pelos do demo." A criada do demo, claro, pero podría ser a criada de Risco tranquilamente dille: "Tú pides moito, neno, eh? Pides moitísimo, tres pelos do demo, xa veremos." O que fixo foi transformalo nunha formiguiña. Este maxia, tamén lle gustaban a Risco os contos de maxia, transformouno nunha formiguiña e puxo nos rizos que traía rizos, porque era así unha saia rizada con pelo, a criada do demo. Era unha saia rizada, meteu alí a formiguiña que era este neno, á espera do demo. E se queredes logo metemos o seguinte, o anaquiño seguinte noutra cousiña da vida de Risco. Bueno, a min esta semella a criada de Risco. Ademais non sei. Xa levamos varias cousas relacionadas con Risco, non? No, sí. No asunto este, desde a maxia e isto que el lle gustaba moito, e despois os mitos, neste caso, bueno, o doble mito, non? Porque primeiro foi o de Moisés e despois o de Caronte e a lagoa Estigia, non? Sí, referencias que é un trasvase claro desta referencia mítica. E de distintos contos populares tamén. Claro. Eso daba para un análisis. Sí, pero sí. estamos na escolarización agora. No, temos que ir ao demo. Non me deixedes sin tratar o tema do demo. O demo, claro. Bueno, era o seguinte que iba a citar, claro, o demo. O do demo. Ah. É que eu non me vou da casa sin falar do demo no, de Risco. Por suposto. No do demo de Risco, é dicir, de Risco a súa relación co demo e a cultura sí. esta religiosa e os contos e todo Risco o demais. foi o primeiro, e hasta ahora eu creo que único, eu polo menos non coñezo, que escribiu unha biografía do demo. Satanás, historia del diablo. Ai, que, no. por certo, vamos a traducir ao galego. Moi ben. Sí. Perfecto. E entón non falamos da escolarización. Entonces falamos Estamos do anaquiño do conto que sigue co demo, que aquí aínda sí, se ve moi ben o asunto da criada. Parécevos? Oh, sí. por suposto. Nada, pois que transformou o muchacho este en formiguiña, estaba alí entre os fíos e os rizos da saia desta criada do demo, e chegou o demo. A min este demo gústame moito, non sei por qué, pero paréceme un demo diferente. Si tuvera Risco diante, preguntareille por qué deseñou este demo distinto, Oh, un porque experto, eu imagino non? outro demo de outra maneira. Chegou o demo, ceou, hai que o dizo conto, asiña que ceou, o demo puxo a testa no colo da vella e mandou que lle catase as pulgas. Eu nunca na vida puiden imaxinar un demo deitado no colo da vella, que sería a criada do demo, e que lle diga: "Cátame as pulgas da cabeza", porque puxo a testa no colo da criada. Eu non me imagino isto. E chámame Os piollos sí, pero as pulgas... Pulgas na cabeza, o sea, non nos pelos da cabeza, non noutros pelos como se acostuma a decir por aí. Entonces, pelos do demo. E non tardou en adormecer. Adormecéndose o demo, a vella Estaba catando na cabeciña do demo e arrincáballe de cada vez un pelo. E o demo despertaba, ui, pero que me fas? E dice, nada, nada dicía a vella, arrinqueiche un pelo. Pero como fas iso, muller? Ah, estaba soñando. E que soñabas? E aí que vaise resolvendo a maxia, os enigmas da fonte, da mazaira e do bateleiro. Nada, soñaba que había unha fonte, tal, que daba viño e agora non dá. E dice, boa, son uns tontos. Si miraran alí debaixo dunha pedra hai un sapo. Si matan o sapo, a fonte volve dar viño. Velaí a solución. Entonces a formiguiña que estaba aquí, que era o rapaz, escoitaba as solucións do demo. O demo seguiu dormindo e a vella seguiu catando e as pulgas, tin, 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 talle que te pego coas pulgas, chin, outro peliño para fora. Pero que fas, muller, pero que fas? Esta confianza, porque mirade, dice, que fas? Eu que lle dice que no conto, o demo a criada así esta confianza, eu imaginaba de outra maneira, pero o Risco había que preguntarlle por que esta confianza. Arranqueiche outro pelo sin querer, pero que estabas pensando? Estaba soñando. Pero que estabas soñando, muller, que estabas soñando? Nada, que había unha mazaira que daba mazás de ouro e non as dá. Ai, se eses da vila son tontísimos. Dille que maten a un rato que estalle mordendo as raíces da mazaira e solucionado o conto. Seguiu tum tum, falta un pelo por arrincar. Seguiu catando na cabeciña do demo, entón chum, outro pelo fora. Pero que fas, muller, que xa é a terceira vez que xa me estás amolando, dillo o demo. Amolando. E dice, nada, que arrinqueiche outro pelo sin querer. É que estaba soñando. Pero que soñas? Pero ti que soñas? Nada, é que hai un bateleiro aí que pasa dun lado para outro, a xente está aburridísimo de ser bateleiro. Que terá que facer? Bo, ese é outro tonto como os alcaides da vila. O que veña primeiro que lle meto o remo na mao e xa queda de por vida outro remeiro. Lóxica pura, por favor. Lóxica pura. E non vedes a Risco acariñado no colo desa criada, dicíndolle cousas, como decías Antonio, cousiñas sobre incluso amorosas, non? Sí, sobre a vida sí, amorosa e demais. Sí. É que eu neste anaquiño de conto, a criada do demo para min é a criada de Risco. E nin co demo fora o mesmo Risco, porque este demo para min non é demo. Eu imagínome así con uns cornos terribles e menos agarimoso, porque déitase no colo da criada. E aparecen tamén os animais, o rato e o sapo, que é tamén unha constante nos contos de Risco, non? Bueno, é un <laughs> Bueno, é unha visión, é unha tontería, pero eu estou metida na maxia do conto. Estou vendo a vida de Risco aquí nestas liñas claro, do conto. Temos moitos elementos risquiáns claramente introducidos no conto, non? O Caronte este tamén. Sí. E a lagoastixa, e o esquecemento, e o Pinocchio que saía aí, sí. Pinocchio, os ladróns, moitas cousas. Os animais, eu comentei no capítulo anterior que a Risco lle gustaban moito, incluso falei da Casa das Feras ou algo parecido, sí, Casa das Feras que existía en Ourense, que debía ser unha especie de zoolóxico do que anduven á procura de algunha información, pero aínda non encontrei, pero prometo <laughs> que seguirei nesa procura a ver onde estaba. A mí non sei por qué a relaciono co Posío, non? Co xardín do Posío. Eu sei que aí houbo animais, pero como veríades vós tamén, pavos reais e cousas, e ao mellor é por eso, non? Non teño ningunha outra referencia, pero en algún lado ha de aparecer. E el comentaba tamén que cando iba a Trasalba, que iba con certa frecuencia a xugar co seu amigo Otero, que era 4 anos máis novo ca el, pero que parece ser que iba con frecuencia, viña moi contento porque alí había moitos animais, aquela era unha casa de labranza, unha casa grande, e que pasaba moi ben alí cos animais, e paseando por alí, bueno, entón é un elemento máis este das feras e da natureza, claro. A min interésame moitiño porque non teño nin idea de esa existencia dun parque zoolóxico en Ourense. E así me interesaría coñecer tanto como este demo creado por Risco. Sí, no. Interesan os animais tamén que pudo ver Risco na súa nenez. Manteño a miña promesa de que seguirei. Agarrámoste pola palabra. Sí, seguirei investigando e preguntando á xente que sabe da historia de Ourense, que ao mellor pois ten algunha referencia, non? Sí. Entramos na escolarización ou queredes meter máis animais? No, nótache se que eres profe. Entramos na escolarización. Alguna vez Veña, adiante. teremos que empezar. Sí. Entón estamos agora na súa condición de párvulo, non? E o curioso é que na mesma rúa da Paz onde o matriculan ou onde. Está quero dicir, nesa escola de nenas, ademais, non? Sí, aí é onde empeza a ir ela á escola. Eu supoño que por ser usted quien es, non? Claro, porque claro. era unha escola de párvulos, de párvulos, claro, Claro. <laughs> palabra latina, non? De pequenos. Parvo, <laughs> etimolóxicamente pequeno. Sí. <laughs> Despois ten outro significado, pequeno intelectualmente, pero en principio é pequeno. E el entra na escola esa de nenas, eu supoño que por ser fillo da familia que era, porque senón os nenos normalmente non ían a esas escolas, non? Das señoritas Hermida, que estaban na rúa dos Zapateiros daquela, bueno, despois se lle mudará o nome xa. polo da actual de Rúa da Paz, que creo que xa falamos disto, falamos e o motivo destas historias, non? Sí. A Primeira Guerra Carlista e estas historias. O abrazo famoso. Bueno, despois empezará o ensino primario entre 6 e 9 anos, que era daquela. Asiste a outro colexio, un colexio privado de San Luis Gonzaga, o que normalmente só acudían os fillos de fillos, fillas, inda que menos, das familias máis acomodadas, non? Aí había que pagar, entón, pois, bueno, había xa unha selección por motivos económicos, non? E aí iba a estar entre os 6 e os 9 anos. Entre os 6 e os 9 anos. E a partir de aí, porque, inda que coa lei Moyano é a primeira lei de educación de 1857, este ensino teóricamente era obrigatorio, pero na práctica pois moi pouca xente asistía a esas clases, a non ser esta xente das clases medio altas, o resto pois xa aí xa deixaba a escolarización, como moitos xa aprenderan a ler, a escribir e a facer unhas contiñas e acabouse pa maior parte da xente acabouse a escolarización, non? A esa altura dos 9 anos. Os 10 anos, que cando empezaba o bacharelato, do que ahora falaremos tamén, pois xa aí xa eran moi poucos e solo nenos. As nenas, de momento, aí xa quedaban fora do asunto, non? O que sí me chamou a atención é que utilizaban como principais ferramentas, textos, diríamos hoxe, o Cristos e o Catón. Eu acórdome do Catón, non sei se vos vos acordades do Catón, non? Eu non. Eu sí me acordo do Catón. Era así un libriño, parecía máis un folleto de poucas páxinas, con preguntas así moi concretas. Bueno, yo Cristo, sí, este sí que non sei dil. Aparece citado, pero non sei. Risco non lle gustaba, non lle gustou esta escolarización no San Luis Gonzaga. Dicía que tiña un carácter moi memorístico, non? Que había que aprender todo de memoria. Non fala das reglas, <laughs> estes outros métodos tan habituais na época, tan coercitivos, non? Pero el non lle gustaba, que era todo moi moi memorístico e dil que moi irreal, non? Que o mundo que se vivía alí no interior desa escola que tiña moi pouco que ver co mundo real, non? Os exemplos que utilizaban, os materiais e todo isto que non é o que despois vían nas rúas e nas súas contornas e tal. Pois era un avanzado xa a súa época. Sí, e o seguirá sendo, como veremos agora ao ir falando, porque témolo xa con 9 anos. E aos 9 anos, pois había que ir ao instituto, había que empezar o ensino secundario, que para os fillos destas familias pois era casi casi que obrigatorio, non? E así foi. En setembro do 94 aproba, <laughs> dito vale a redundancia, de ingreso. Había que facer unha proba de ingreso para empezar o bacharelato. El empezo vai estar desde o 94 ao 99, é dicir, 5 anos, que era o que daquela duraba o bacharelato. Non? Bueno, Estivo no Otero Pedrayo? Non, inicialmente non. Inicialmente estuvo nun instituto de segunda ensinanza. Que por certo dirixía Marcelo Macías, aí esta proba de ingreso, inicialmente non se atopa moi ben. El di que os compañeiros que falaban moi alto, el debía estar acostumado a que na súa contorna, no o medio, silencio. O silencio, non? Sí. A que a xente falara en un tono moderado, e alí di que non, que falaban nun tono moi alto. A min eso chámame moita atención, que un neno claro, sinta incomodidade por o barullo das aulas, chámame unha atención. Pois eso formaba parte do seu bagaxe educativo, non? Eso seguro que vén da familia, na que seguramente se falaba en un ton moderado, e por eso el estas cousas non lle encaixaban moi ben. Tampouco lle gustaba o edificio este. Este edificio estaba na rúa de Lamas Carvajal, en Ourense, na rúa do Liceo, non? Sí. Non sei moi ben a que altura, si hacia o concello ou hacia outro lado, non sei, anduve mirando e non atopei referencia, pero non lle gustaba o edificio, non. Aí está só 2 anos, dos 5 só 2 anos, porque en terceiro xa se inaugura o novo instituto, o do Xardín do Posío, o que agora chamamos Otero Pedrayo, non? Pero Otero Pedrayo aínda tardará moito tempo, primeiro en asistir como alumno e despois chegará a ser profesor e director do instituto, que por eso ahora leva o seu nome, non? Bueno, este instituto inaugurouse no 96, en 1896, daquela era moito máis que un instituto, porque amais do instituto albergaba a escola normal de magisterio, a biblioteca. Non sei se lembrades que no Porco de Pé, ao final, arde a biblioteca. Fixeches spoiler. Sabes que acabas de facer un spoiler grave. Ai, la vida. Sí, pois, señora. Arde a biblioteca no Otero Pedrayo, que era donde estaba daquela instituto de segunda ensinanza, non? Pois eso estaba tamén aí. Estaba tamén a Escola de Artes e Oficios. Aglutinaba, non? Sí, no mismo edificio había estas institucións, non? Instituto de secundaria, a biblioteca e a Escola de Artes e Oficio, non? Mira, Antonio, sábese si este edificio do Otero Pedrayo lle gustaba? Porque o de Lamas Carvajal non lle gustaba, pero este non sabemos. Tampouco lle gustaba demasiado porque di que as clases e os corredores que eran demasiado amplios, que se perdían alí, que... É que é curioso, porque eu cando lin este plan pedagóxico para a galeguización das escolas de Vicente Risco, chamoume moita atención esto que lin, que di el, que ten que ser, claro, reflexo desta primeira experiencia que tuvo en contacto coas aulas e con os estudos regularizados. Dice: a beleza do edificio escolar ten unha fonda importancia educativa. Cómpre atender máis á beleza que á ostentación. A escola non precisa ser grandiosa, e se o é, por iso pode perder toda a beleza. A escola non precisa un pazo, pero a casa da escola non debe desentoar coa paisaxe, senón que se debe incorporar a ela como un elemento máis de beleza. E que hai unha serie de cousas que eu vexo acá que me fascinan, e me gustan, me parecen modernas. A escola non deben de xamais sacar os nenos do seu medio natural. Claro, entón isto evidentemente non encaixaba co modelo referencial que podía ter en Risco, non? Eu supoño que se podería xustificar porque non era unha escola ao uso de unha vila pequena ou de un, senón que era claro, o paraninfo do Otero Pedrayo, pois, unha cousa ya os aulas, os corredores, todo, hasta as escaleiras e todo eso non cadra con ese modelo. Eu creo que a xustificación podría ser pois eso, que era un multiusos, non? Non só era escola, que era de ensino secundario, senón pois isto outro de escola normal para a formación de profesores, alí albergábase tamén a biblioteca, máis a A outra función que era Escola de Artes e Oficios. A Escola de Artes e Oficios. Se entende que por un lado iban os bachareles, os que iban para ser bachareles, e por outro lado iban o que hoxe chamaríamos a formación profesional, ou, bueno, de artes e oficios, non? Eu me imagino así, eu supoño que así debía ser. Pero claro, evidentemente está moi lonxe do modelo que comenta Risco. Ou tamén se pode explicar, non sei, porque este plan pedagóxico foi feito para o mundo rural, non? Sí, para a galeguización. Fundamentalmente. Fundamentalmente para o mundo rural. Entonces, seguramente Risco se deu conta de que os edificios escolares, incluso na propia cidade, non estaban adaptados ao mellor a todos os nenos da cidade e eran suntuosos en exceso moitos deles ou irregulares para a función dun adolescente. E cando el fai este plan pedagóxico pensando no rural, insiste moito neso de que os nenos non se lle saque do seu medio natural, que a escola debe ser cousa familiar para os rapaces, que non choque cas súas costumes, unha casa imitando as casas onde viven. Claro. Bueno, son afirmacións similares que ten neste plan pedagóxico que a min me gustan moito. E que a escola pero modernas. esté conectada cas actividades que se fan normalmente, non? Nos casos de nenos que se moven en un medio rural, pois que teñan tamén contacto con ese medio rural, incluso que a escola faga actividades dese tipo, claro. Pero é moi interesante para min pensar que un adolescente escolarízase en dous edificios que non lle gustan, tanto este de Lamas Carvajal como o Otero Pedrayo, e logo xa de home feito e dereito, escriba un plan pedagóxico e insista no que o edificio ten que ser idóneo para os nenos. A min chámame moita atención. Sí. A vida dun escritor traspasa logo as follas da súa escritura. Sí, inevitablemente. O plan pedagóxico foi un encargo que lle fixeron a Risco despois da Asamblea de Vigo. Lle pediron que fixera un plan, porque daquela xa estaban decatándose de que había unha merma moi considerable no uso do galego e que nas escolas tamén se estaba perdendo moito o uso do galego, e por eso Risco redactou isto, non? Que despois se publicaría en Nós, por certo. Sí. Bueno, pero foi un encargo das Irmandades da Fala da Asamblea de Vigo. Pero non cabe a menor duda de que a experiencia vital pasa a estar follas tamén despois. Claro. Non deixa de ter certo aquel, non vou utilizar outra expresión, que isto o edite a actual consellería. Isto está reeditado pola Fundación Vicente Risco, non? Sí. Está reeditado, financiado pola consellería, que supoño que antes de editalo leerían o contido. Quero entender que sí, porque as referencias que se fan tanto non, ao edificio como estabas dicindo, Ánxeles, como os métodos de ensino, que é unha cuestión, volvemos falar do vanguardismo de Risco, era un adiantado á súa época. O uso do galego. O uso do galego. Porque galeguización quere dicir todo eso, galeguización do edificio, que este acorde co entorno, galeguización tamén dos contidos, galeguización do medio de entenderse, que era a lingua. Risco nesto non é radical. No. El di que en según que contextos hai que tratar de compaxinar as dúas linguas. E el non rexeita que se fale castelán en determinadas circunstancias para non, el eso pero que non se pode abandonar o galego, e que os mestres preferentemente deben utilizar o galego, eso sí que o di, non? Isto xa son ideas, e agora vou tirar un pouco tamén, que veñen do 18 con os ilustrados, como por exemplo co Martín Sarmiento. Sí, xa falaban disto. Dicía claramente, non? E Padre Feijoo tamén facía algunha referencia. Sí, pero sobre todo Sarmiento. Sarmiento clarísimamente. Sí. Disto, claro. Pero fixádevos ben como a vanguarda de Risco nace na súa infancia e na súa adolescencia. Claro. Por exemplo, non lle gustaban as clases memorísticas que daban os profesores, non? Non lle gustaban nada. Critica continuamente. Critica, entonces el neste plan pedagóxico propón excursión en lugar de clases memorísticas, por eso di moi ben Antonio de vai dicir aquel, é dicir, leron as autoridades actuais este plan pedagóxico que acaban de publicar, porque propoñen excursións e paseos, propón Risco neste plan pedagóxico, festas e merendas escolares. Naquela época. Xa. O sea, non estamos falando do século XXI, Claro. estamos en que época estuvo aí facendo o bacharelato? Pois está desde os 9 anos hasta os 16. Principios do século XX, non? Sí, sí, bueno, no sí, 90, finais do e nove, sí, XIX, no 99. principios do XX. E Sí. Risco, cando escribe isto que será sobre os anos 20, excursións, paseos, merendas e festas escolares, xogos e deportes, canto, traballos manual, traballos no xardín, experiencias de física. É alucinante. Se as autoridades len isto no século XXI, por que non o poñen en práctica? De todas formas, <laughs> esa é a cuestión. De todas formas, il non solo teoriza, sino que despois o pon en práctica. El. El, claro, incluso, el. Claro, dentro de cuando está xa dentro de Nós, A sección pedagóxica, non? Sí, el leva a sección, sí, de pero el fai moito fincapé nas xeiras, non? Que eles lle chamaban, en salir aos lugares, como método de investigación, non? Sí, claro. Salir fora, traballo in situ, multidisciplinar, entre xentes de distintas especialidades, e ademais yo inculca aos seus compañeiros, non? Sí, sí. O que dicimos, un vanguardista. Un Sí ou non? vanguardista. Sí. Hoxe, si queredes, pero no, eu creo que non é <laughs> non é momento de falar de como está a educación, polo menos No. a nivel de galego e demais. Hoxe vai Risco. Hoxe vai Hoxe Risco, vanguardista. evidentemente. Bueno, seguimos entón co bacharelato. O bacharelato, vai, ben. Pois de que máis podemos falar? Podemos dicir que era moi bo estudante, eso sí o podemos Era bo dicir. estudante, sí. Sí, sacou a maior parte non, pero unha boa parte das notas que sacou de sobresaliente, pero tamén sacou algúns non aprobados, aprobados non, algún bien. Bueno, Bueno, sí. bueno, sí, <laughs> bueno. El dicía que sacar un simple aprobado que non estaba ben, non? Que había que aguantar despois cousas na familia, que puñan mala cara e trataban a uno de usted, que era o que máis lle molestaba a Risco, Un que o trataran de usted. distanciamento social e Sí, eso familiar. quere dicir que a cousa aí non iba moi ben e que, bueno, non, a cousa non iba ben. Sacaba sobresalientes, pois, lóxicamente, naquelas materias nas que despois acabou centrando a súa actividade investigadora, non? Na historia, na xeografía, na literatura, en francés tamén. Ah, por certo, outro día citei a un profesor de francés que era un tal de Vial, Alfred de Vial, que era nativo, diríamos hoxe, como lle chamamos a este tipo de profesores, non? E que, ao parecer, é dos poucos que Risco salva da queima, non? De profesores, que utilizaba unha metodoloxía moi activa, que facía moitas actividades extraescolares, incluso no liceo organizaba actividades e tal, e Risco aí o salva este, non? Que maravilla. Sí, sí. Se nos imos xa á cuestión, digamos, máis afectiva. Sí, claro, porque estamos falando dun adolescente. Por iso, por iso, Un adolescente por iso. <laughs> Por iso. Que o ten complicado, non? Porque xa dixemos antes que non había nenas, non había rapazas no instituto. De feito, non as haberá ata principios xa do século XX, que o que despois foi un instituto feminino, <laughs> cuando o Blanco Amor era o masculino, o Blanco Amor que foi durante un tempo o meu instituto, o outro era o feminino, non? Pero curiosamente a este, que foi o primeiro instituto, pois solo iban nenos. E hasta principios do XX non aparecen nenas. Entón, Risco fala disto, bueno, di que as rapazas pois había que buscalas á saída das misas ou das novenas, que non... <laughs> Curiosamente chamoume a atención que fala tamén da filla do dono dunha librería que había na Praza Mayor, un tal Martino, que ao parecer debía ser unha rapaza de moi bo ver,. E que eles iban de vez en cuando alí non pa comprar ningún libro nin nada, sino pa ver a rapaza esta e tal. E di que desta forma se iban organizando algúns paseos. A rúa central de Ourense aínda hoxe seguimos chamando a rúa do paseo, non? Paseo, sí. E que iban acompañando as mozas hasta casa cuando podían, que era así o máximo que podían facer, non? E bueno, o certo é que con 16 anos pois xa o temos graduado, xa é un bacharel, e a partir de aquí seguiremos noutro capítulo, porque aos 16 anos vai empezar xa, curiosamente, os estudios de Dereito, non? Os estudios de Dereito na universidade. Empezábanse... Bueno, na universidade non, porque ao principio... Bueno, xa desto xa falaremos. Falaremos, pero os 16 anos, digamos que era a idade para Sí. Hoxe, o normal é que a xente acceda á universidade aos 18 aos 18 anos, sí, claro. Pero daquela era aos 16, co cual obviamente se graduaban despois moito antes tamén, non? Bueno, pois deixamos esta segunda etapa. Sí. Deixamos o adolescente. Eu quería dicir, por pode ser? Non Ai, sei por se... favor, como se pode ser? <laughs> Ten que ser. Sí, nada, eu quería mergullarme un pouquiño nos contos, neste detalle de que se conformaban con mirar. Amaban mirando, non? Sí. Digamos, de algún xeito, a salida do rosario, da misa. Pois hai un Era unha especie de platonismo, non? Así Sí, pero, ten que ser fantástico tamén, a mí claro. Paréceme extraordinario. Sí. <laughs> Bueno, non entremos en Viva cousas Platón, amorosas. Villas ideas, Eu veña. simplemente quero entrar nun contiño sin contalo, simplemente decir que existe un contiño de Risco que se chama Meixelas de Rosa, que fala xustamente do que acabades de decir. E léovos solamente unha frase que dice: unha historia de amor sen verbas, unha romanza sen palabras, solo mirar. E o contiño vai diso, vai de unha pandilla, dentro desa pandilla os protagonistas están namorados, pasan unha tarde xuntos nunha merenda, camiñan cara a casa dun deles, esperan as tías, como mellor son as tías de Risco, non sei. Poderían ser. Seguro que son. Seguro que son a criada outra vez, a criada do demo. E van alí e confórmanse, sí, charlotean, pero dicindo tonterías, pero o que é charlotear de cousas serias de amor, non, confórmanse con mirar. E ao final, os dous protagonistas están sentados, o máximo que poden conseguir nesta historia de amor dunha tarde, estar sentados debaixo dunha figueira, o grupo de amigos un pouquiño máis alá, eles aquí poden falar, bueno, pero pódennos escoitar, pero non falan. Limítanse a respirar o aire que pasa entre eles xuntiños na figueira, pero sin arrimarse, <laughs> contemplándose nada máis. Meixelas de Rosa, titúlase o contiño. Xa se pode... E non dixemos o Por final certo, do outro conto. Íbache preguntar, porque eu quedo No, pero intrigado de como rematou o rei pero Avarento. podemos deixalo para que o lea a xente, que lean este tres contos de crianzas. Sin dar ningunha pista. Bueno, está ben. Sin dar ningunha pista, que vexan así que os lean. como rematou. Levou Quen queira aquel que mozo os tres pelos do demo, pelos da cabeza, non de outro sitio. Ah, amigo. Levou os tres pelos da cabeza ao palacio do rei, seguiu ca princesa, que lle pasou ao rei? Non me digades que isto non é como unha, vamos... Remataría o rei de bateleiro, ao mellor. Ah, se cadra sí. Porque o rei era avarento, e direivos Hai que varias opcións. cuando o rapaz marchou cos tres pelos do demo cara ao palacio do rei, metéronlle o bateleiro e os alcaides das dúas cidades, como lle resolveu o misterio, metéronlle pepitas de ouro, onciñas de ouro, Un nas premio. alforxas de un cabalo que lle regalaron, Bueno. e nas alforxas do outro cabalo que lle regalou outro, metéronlle barras de plata. E o rei era un rei avarento. Que faría este rei cando chegou Bueno, este eso rapaz á corte? Eu creo que igual que a outra cuestión que deixaba antes pendiente no programa 27. Tres contos. Pa quen aínda non lera os tres contos, Tres contos de contaremos o crianza. final. Vicente Sí, Risco. Está editado, por certo, por a Aira das Letras. Aira das Letras. Vale. Ademais é unha edición recente, creo que é do ano 21, me parece. Yo das meixelas estas, meixelas de rosa, De tan rosa. bonito conto de amor, que solo se miran. Quen editou eso? Pois mira aí. Mira por aí. Non vexo eu que miñas gafas, non. Decímolo no próximo programa tamén que vayan lendo tres contos para crianzas. Bueno, pois xa tedes a recomendación. Para todo, para todos os públicos, non só para crianzas. Sí, claro. É que un profesor non pode deixar de ter isto nas aulas. Claro. Ben. É un pecado mortal. Ben, de acordo. Hai que dicir tamén que a edición está moi cuidada e as ilustracións son extraordinarias. Lindísimas, sí. Lindísimas, lindísimas. Fácil de ler, letra grande, o sea, para as aulas recomendable. E cunhas ilustracións estupendas. E para a familia, cando lle len os contiños antes de ir dormir, <laughs> tres contos de Risco. Que vayan un detrás do outro, vale? Eso era o que lle facían a Risco e así empezou a escribir tan cedo, ile tamén. Ah. Ya cheirar o demo como cheirou, porque fixo un demo precioso, encántame. Sen xofre, nin lume, nin lapas, perfecto. Aí foi aprendendo da súa vida e despois escribiu a biografía. Sí. Pois volvemos nun instante. Despois de todo este percorrido literario biográfico, toca a sección de as músicas de Risco. Claramente a relación entre Risco e a palabra música é permanente, presente. O pasado 7 de setembro, sábado, ás 8, un saxofonista de Lugo, Xurxo Morales, amplamente recoñecido, amplamente premiado e amplamente galardoado, actuou nun concerto con pezas de distintos compositores como Bach, como Schumann, como Paul Creston e outros máis, acompañado dun nome que xa é De Brais. Sí, de Brais González, que é o coordinador un pouco deste ciclo, non? O acto inscríbese nun ciclo que ten a Fundación xa de anos atrás,. Que ahora lle chamamos neoartistiñas, e que é de música clásica, a raíz do momento en que descubrimos que o piano que había na casa, que foi herdado, era da familia, non? Pois que era un piano que pagaba a pena rehabilitar, así nos lo dixo unha profesora que estivo alí do Conservatorio de Oporto, que pagaba a pena, rehabilitouse. Entón agora hai un ciclo que vimos chamando últimamente neoartistiñas, para crear así un espazo no que xente nova poda empezar a darse a coñecer. En este caso, pois eso foi a Xurxo Morales de Rábade, Lugo, de apenas 20 anos, pero espectacular. Espectacular. O sexa que de neoartistiña venlle acaído. Sí. De feito, ahora está facendo xa cursos superiores, moi superiores en París. Neste momento se está xa en París, no Conservatorio de París, e con un nivel que a min me pareceu extraordinario. Eso que quería preguntarte como asistente. Extraordinario. Porque ademais tocou cousas moi variadas. Ti citaches algúns autores, algúns clásicos de ben coñecidos, outros non tanto, pero algún deles el iba explicando cada peza que interpretaba. Algún deles nos dixo que era unha peza pouco coñecida, porque casi casi diríamos noutro contexto que era de circo, non? Unha peza de circo que solo as interpretan pa concursos ou cousas así, con unha gran dificultade técnica. En algún momento o saxofón chegou a soar casi casi como un instrumento de percusión. A mí me parecía unha cousa increíble, non? E despois o contido, pois, de todo, desde os clásicos hasta cousas de jazz, de bossa, bueno, moi, moi, moi variado. Bach, pois evidentemente é ben coñecido, Schumann tamén, unha peza de Brais González. Brais González é o coordinador deste ciclo, pianista, un extraordinario pianista, extraordinario. Que está sacando uso ao piano. Sí. El acompaña en todas os concertos, é piano máis un instrumento, a veces unha voz tamén, neste caso foi o saxofón. Nos dous concertos que quedan deste ano 24, un en outubro e outro en decembro, vai ser de violín. Con piano. Con piano. Sempre o piano. É a cousa máis fermosa que escoitar estes concertos no sitio propio co piano da casa de Risco. Co piano de Mari Carmen Fernández, que era a súa muller, claro, era a dona da casa. Claro. Xunto En Allariz este privilexio, vamos. Sí. O que estábamos comentando, non sei se procede, pero é a pena de que o aforo sexa limitado por as condicións que ten, claro. Claro, é que o piano na casa hai algún espacio máis grande. Xa. Se podría utilizar a parte baixa donde se fan as exposicións e tal. Aí poden entrar 50, 60 persoas. Pero claro, o piano non se pode Non se baixar. pode andar movendo, Desde arriba sería algo complicado, non? Entón ten un aforo como máximo de 35 persoas, pero afortunadamente sempre está cheo, non? Nestes concertos que temos últimamente sempre está cheo. E nesta ocasión, pois gravamos esas pezas e ben seguro que algunhas delas poderémolas ir escoitando. Eu creo que a grabación que vai soar agora será testemuña disto que estás dicindo e máis a túa recensión magnífica de presenza. Ben, pois isto foi todo por hoxe. Agardamos que enchera a vosa as ansias de saber, de Risco, a ansia pola literatura de Risco, a música de Risco. E só nos queda emprazarnos ou adiar a noso encontro ao próximo programa, que será o terceiro. Ánxeles, un placer enorme. Grazas. Fixeches noso conto atractivo. Queda o final. Bueno, queda o final. Tamén queda a recomendación de que a lectura é a nosa amiga. Os libros son os nosos amigos. Moitas grazas por estares aquí. A vos. Toño, que dicir? Pois seguindo Un placer. Seguimos aprendendo de Risco. Un saúdo a todos e esperámosvos para a terceira entrega. Adeus.